A empresa Trasga comenzará a actuar na depuradora de Noia nas primeiras semanas de Saneiro. Logo de semanas de reunión, se avanza o proxecto para mellorar a depuradora de aguas residuais de Noia, emprazada en Barro, en Abruñeiras. Trátase dunha remodelación integral que levará a cabo a empresa adjudicataria Traxa e se prevé que comece en Saneiro. Son traballos encaminhados a eh, consolidar eh, a cuberta do edificio, corresir determinados problemas de deterioro, corrosión e demais, a mellorar determinados equipos eh, de esterilización, eh, tanto o equipo de rayos ultravioleta como eh, determinados aspectos do sector terciario da, da instalación, eh, o que se busca fundamentalmente devolver o funcionamento da depuradora ao seu estado orixinal, optimizando o funcionamento da mesma. digamos que con estas reformas que se van a facer, pois preténdese que prácticamente quede nunhas circunstancias similares a que, as que tiña cando se instalou esa depuradora lá pro ano 2007. E, Pola, pola entidade do investimento, xa se deduce que é un, unha actuación ambiciosa. Cun investimento de máis de 2.300.000 euros que aportará a xunta de Galicia. A maiores habrá unha actuación complementaria para a dotación dunha nova depuradora para o municipio con fondos europeos. Esta actuación o que vai a permitir é optimizar o funcionamento da mesma, independientemente de que eh, somos conscientes de que o volumen de agua que chega, de aguas residuais que chegan a esa depuradora, pois van, van a necesitar no futuro de unha ampliación, van a necesitar de outra infraestructura, pero o que se pretende conseguir que polo menos eh, o volumen que se trate pois que sean unhas condicións óptimas e que a depuradora este eh, no estado de funcionamento axe itado corresindo determinados problemas que tivo ao longo das últimas das últimas épocas e sobre todo eh, mellorando eh, o funcionamento da xestión desas aguas residuais e tamén mellorando a calidade das aguas nesa zona da ría que evidentemente ten eh, pois tamén eh, unha proximidade aos bancos marisqueiros e é por tanto desexable conseguir un funcionamento óptimo da mesma polo que dende o Concello seguirán ampliando a rede de saneamento existente e determinados problemas de vertidos que vai a posibilitar eh, que eh, pouco a pouco, pois, eh, o que non determinado momento eran máis de 60 puntos de vertido, pois queden minimizados e queden, e queden reducidos. Non podemos pretender que todo se resolva dun plumazo, pero evidentemente están se dando os pasos aseitados e eh, requiren unha aposta inversora e en ese sentido hai que agradecer a colaboración da Xunta de Galicia para eh, correcir eh, unha parte desta problemática e, por outra parte, bueno, pues desde o Concello tamén se adican un volumen importante de recursos a distintas actuacións. Encaminhadas a mellorar a rede de saneamento.